Bos días. O derradeiro e logo que foi, falábamos dunha época na que tiñamos un tipo de alcaldes que consideraban o Concello como algo propio durante os 4 anos de mandato. Facían e desfacían a vontade e, na maioría das veces, os actos pois rozaban a ilegalidade ou eran directamente ilegais, non tiñan consecuencias, ademais. Bueno, eu creo que é unha etapa bastante superada. Os alcaldes de hoxe en día o que fan é ás veces equivocarse porque son humanos despois de todo, equivocarse en función da súa capacidade e ás veces en función da súa tozudez, pero non con un ánimo real de lucro, non? Insisto, isto na maioría dos casos, porque en todos os rebaños hai algunha ovella negra. Relacionado con isto, outro día estaba cun amigo que traballa en espazos públicos, que ten responsabilidades e que se lamentaba de que no seu entorno un cargo que fora toda a vida para profesionais fora substituído por un cargo de libre disposición. Mm, É dicir, que traballadores que tiñan que ter unhas especiais características, unhas especiais estudos, experiencia, pois foran simplemente sustituídos por un cargo no que era o xefe superior, xefe xerárquico, o que dicía quen estaría ali. Hai un debate en esta toma de decisións e un problema na organización da administración pública e nas empresas controladas pola administración pública, nas empresas municipais, por exemplo, e vimos recentemente de ver como nun concello chegaba á presidencia dunha empresa municipal alguén que fora no concurso para ese posto o que recibira a peor valoración. Aquí hai evidentemente unha contradición e non debería de ser así, é dicir, non pode chegar a facerse un concurso eh, e que gañe o que peor valoración obxectivamente ten. Aí é donde realmente comeza o debate. Cando un chega a un posto de alta responsabilidade, pois, alcalde, presidente de Diputación, presidente de Autonomía, conselleiro, calquera deste tipo de cargos, é dicir, cando chegan a un cargo no que as decisións poden afectar de forma directa ao desenvolvemento do traballo da institución, con quen vas a traballar. Quen vai estar ao teu carón para botarche unha man ou para dicirche as cousas que fas ben ou fas mal. Quen? A resposta máis lóxica é, bueno, tes unha serie de funcionarios que levan tempo aí, que saben o que fan, que gañaron a súa oposición, que teñen experiencia en ese ámbito no que vas a ser un cargo de responsabilidade. Esa é a resposta máis lóxica. Son os que van axudar. Por outra banda, nun cargo de este tipo, unha persoa necesita contar con alguén en quen confíe de verdade, falar con alguén que sexa honesto con el. Os funcionarios os acaba de coñecer en moitos dos casos, non? Alguén que lle diga a realidade antes de tomar as decisións. E isto non ten por que pasar cos funcionarios, porque non están obrigados a ter as mesmas ideas co seu novo xefe e, polo tanto, implicaránse máis ou menos según lles dé, non? Defender aquí a honorabilidade dos funcionarios non leva realmente a nada, porque son humanos, os hai excelentes traballadores, os hai que sacar unha oposición como un recurso rápido para garantir un emprego. Hai de todo, o sabemos todos, e que sexan bons traballadores non quita que teñan as súas propias ideas e ese traballo garantido ás veces funciona, non olvidemos, como un salvoconduto. Iso sucede. Así que un cargo deste tipo necesita alguén en quen confiar e por iso creo que nos cargos de libre disposición o problema é que non están ben regulados. O problema non é, por exemplo, que un alcalde teña un asesor persoal que traballa con el. O problema é que sexa un amigo que non ten moita experiencia en nada, ao mellor que simplemente é alguén que leva no partido moito tempo, e o único que fai é reforzar as ideas do seu xefe que lle acaba de dar un postiño. Ese é o problema, que sexa ese tipo de asesor. Todos estes cargos precisan de xente de confianza, que aínda así poden fallar, evidentemente, pero teñen que ter uns mínimos, non necesariamente no campo no que van a traballar, pero sí experiencia. Alguén con experiencia laboral, o máis ampla posible, máis incluso que o cargo ao que van a
axudar. E, por suposto, aquí hai unha derivada tamén moi importante. O cargo superior, ese alcalde, ese conselleiro, ese o que sexa, ten que estar disposto a facer caso ao asesor. Non serve un asesor que chegue para dar a razón, como non serve un cargo que contrata un asesor para reforzar as súas ideas. É preciso regular eses cargos de confianza porque son necesarios, pero hai que dicir que mínimos deben ter. Estudos ou experiencia, en que postos fan falta, que responsabilidade poden chegar a ter e cal será a súa relación cos funcionarios de carreira. O resumo é que para min os cargos de libre disposición non son en si mesmo un problema sempre que teñen experiencia ou formación. Se son as dúas, moito mellor. Que sexan ademais útiles para o cargo que van a desempeñar. E ademais que sexan os primeiros que se decaten de que a cousa non funciona e dimitan antes de que os dimitan. E por iso é bo que teñan un traballo ao que volver. Si se dan esas características, experiencia, formación, as dúas a poder ser, teñen claro o que van a facer, son capaces de dicir non, isto non son capaz de xestionalo e teñen un traballo ao que volver, eu creo que non hai problema ningún nos cargos de libre disposición. O malo é que este tipo de perfil casi nunca se dá.